Galego para peques. Suscríbete. Ola, rapazada, son a letra U, a última letra das vogais. A ver como dicides vos. U. Veña. Non escoito. A ver outra vez. Pero non tedes forza. A ver, máis forte. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra U. Primeiro o U maiúsculo. Primeiro facemos unha liña cara abaixo, logo unha curva cara a dereita, continuamos cara arriba e... Mirade, xa temos o U maiúsculo. Agora imos co U minúsculo. É moi parecido ao anterior, pero máis pequeno e con rabiño, mirade. Xa temos o U minúsculo. Xogamos un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra U. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben, é un unicornio. Unicornio empeza por U. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra U. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben! É o número 1. Sabedes algunha outra palabra que teña U? Ukelele! Moi ben! Xa coñecedes a letra U.